Moi boas, amigos e amigas. Vou contarvos a historia de Rosa e a morte. Pois, señor, que no pobo de Montenegua vivía unha bella muller que todos coñecían como a seña Rosa. E non era porque a súa nai lle puxera ese nome ao nacer, sino porque no seu xardín tiña as rosas máis bonitiñas de toda a comarca. Tiñas de todas as cores, e para todas as estacións do ano. Pois ben, resulta que un día, pola mañán moi cedo, no primeiro tren que chegou a Montenegua, apeouse unha muller de andares decididos. Era a morte. A morte achegouse xunto ao xefe de estación e... onde vive unha vella que todos chaman Rosa por culpa das flores do seu xardín. A seña Rosa vive nunha casa branca, o cañón do Cano, todo adiante por aquela ruada. Ui, que frías esta mañán! Alá que foi a morte rapidamente ata a casa da seña Rosa e petou na porta. Pum, pum, pum! E petou de novo. Pum, pum, pum! Seña Rosa! Seña Rosa! Señora! Señora! A seña Rosa non está. Marchou para a súa horta. Sempre vai moi cedo, antes de que eu vaya para a escola. E onde está a súa horta? Mire, sigue ese camiño todo para adiante. E ao chegar á ermida verá uns campos. Uns deles teñen 3 figueiras. Ali é. Ui, tiña razón a miña nai. Que frío fai. Tiñame que ter posto unha rebequita. Ui. Alá que foi a morte, camiño arriba e camiño abaixo. A ermida, o campo cas figueiras, pero aquí non hai ninguén. Campesiño! Campesiño! Manda usted! Viu vostede a seña Rosa? Aquí estivo hasta fai un anaquiño cas patacas. Non ten que andar moi lonxe esa bella muller. Foi a casa do señor Benigno por ver a súa vaca, que onte estivo de parto. E onde vive o señor Benigno? Alá, nese outeiro, hai un cruceiro. Un dos camiños ten un carballo moi grande, siga por el. E verá un penedo, siga un pouco máis. E logo hai 2 casas. Unha delas ten unha cabra grande como un burro. Unha cabra grande como un burro. Home, é un dicir. Ui, que frío vai esta mañán, que mañán máis fresquita. Subo, subo, subo. Pa arriba, subo, pa arriba. Subo, subo, subo. O cruceiro. O carballo. O penedo. A casa do señor Benigno. Vaya, si que grande a cabusa esta, Pero, hai alguén aquí. Aquí non hai ninguén. Moza, moza. Sí. Viu vostede a seña Rosa? Sí, sí que vin. Aquí estivo. E despois fui a casa da seña Lomberta, porque ten un dos seus fillos maliño. E onde caracio vive a seña Lomberta? Pois xunto ao río, cerca do campo da festa. É unha casa que ten 7 palmeiras, unha para cada un dos seus fillos. Ui, que frío fai! Baixo, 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 e pa baixo, pa baixo, pa baixo. O río, o campo da festa, 1, 2, 3, 7 palmeiras. Seña Lomberta! Seña Lomberta! Recoñecíchesme? Sí, non sei. Ai, que quere que lle diga? Tranquila, seña Lomberta, que non veño por ninguén desta casa. Busco a seña Rosa.
marchou xunto ao meu home a levarlle o almorzo. E onde está seu home? Pastoreando as cabras polo camiño da serra. Onde? Mire, siga o río cara arriba e despois da terceira ponte vai ver un soto. Siga polo camiño do souto e rematar unha braña. Pase pola beira e hai uns campos. Ali che están. Está moi lonxe. A carreriña dun can. Oi, amoriño, imos pa casa, que che vai coller o frío. Será posible esta bella muller? É que non para quieta, tanta cousa ten que facer. Oi, a súa idade. En fin, río para arriba, río para arriba, río para arriba, río para arriba. A primeira ponte. Subo para arriba, subo para arriba. Segunda ponte. Subo para arriba, subo para arriba. Terceira ponte. O souto. A braña. As cabras. O pastor. E a seña Rosa. Aquí estivo ta fai un anaco, pero xa marchou. E onde foi? Non cho sei que non mo dixo. Ui, que frío fai! Será posible esta bella? Farta me ten, farta! Ainda vou perder o tren. E a morte rapidamente foi ata a casa da seña Rosa. Petou na porta, petou de novo. Baleira, a casa está baleira. Ai, eu non podo perder o último tren que sae de Monteneboa. Teño moito traballo na cidade esta noite. Terei que vir mañán. Mañán non podo, pasado mañán tampouco. A semana que ven, ai non. E despois están os tontos da guerra, con tanto traballo que dan. Ai, pois non sei cando vou vir por esta vella. Eu que levo sempre o meu traballo dereitiño. Unha tarefa pendente. Non sei cando vou vir por esta vella. A morte agarrou o último tren que saía de Monteneboa. Nese momento, a seña Rosa estaba tranquilamente no seu xardín, regando as flores, e sonriu un veciño que lle decía ao pasar: Seña Rosa, onde te metes que non paras quieta? Ai, o día que veña a morte buscarte, non te vai a topar. E a seña Rosa, cun sonriso, continuou regando as súas flores. E colorín colorete, pola chimenea, fuxe un foguete!